Con esta simbólica entrega de chaves inaugurábase en Sanxenxo a nova sede do Real Club Náutico de Portonovo, unhas instalacións que xa son unha realidade despois de máis de 10 anos agardando por elas. A nova nave ten unha superficie de 300 metros cadrados e contou cun investimento de preto de 200.000 euros. E o que esperemos é que, que o coiden, que non me cabe ninguna dúda que o van a coidar, é que moitos rapaces do noso concello poidan practicar piragüismo e poidan disfrutar desta, creo que, magníficas instalacións. Pois, unha vez máis, con casi 200.000 euros de inversión neste club, o Concello de Sanxenxo cumpre cos compromisos de entregarlle o que se había comprometido xa fai moitísimos anos. As novas instalacións están situadas na praia de Baltar, unha localización que evitará aos preto de 120 piragüistas do club atravesar a estrada para poder chegar ao mar. Comodidade, salubridade, poder ampliar un pouquiño a capacidade de almacenamiento, sobre todo a seguridade dos nosos pequenos que non teñan que andar cruzando as carreteras para poder vir á praia a practicar o seu deporte. A instalación conta con 3 baños, un deles adaptado, unha oficina, xinasio e un almacén que pode dar cabida a máis de 80 piraguas. Unha nova sede que permitirá ao club seguir mellorando. Pois en todos os sentidos, os vestuarios que tiñamos estaban obsoletos, a instalación na que estábamos nunca foi pensada para o piragüismo, fomos adaptándoa, pero sí que esta pois xa ten as cousas un pouquiño máis pensadas no que a práctica do noso deporte. Concello e Club xa traballan para equipar por completo a instalación. No caso do ximnasio, estará dotado con máquinas procedentes da piscina municipal. Dende o Concello matizan que esta xa é a sede definitiva do club. No futuro, se é necesario, faranse as reformas oportunas para adaptarse tanto ao crecemento do club como ao novo proxecto de remodelación do Porto de Portonovo.